Os contagios diminúen na comarca a gas en Outes, Muros e Porto Son que registran un liseiro aumento. En Galicia súmanse 6.000 novos positivos e hai 66.300 casos activos. A sexta onda deixa unha nova xornada de descensos case xeralizados dos contagios no Barbanza. Ribeira baixa dos 900 positivos. Ten 894 a dúas semanas, 22 menos que onte mentre que a unha semana ten 430, dous menos. Boiro rexistra unha caída de 52 casos a dúas semanas, xa que contabiliza 615. A sete días conta con 279, 3 menos que onte. En Noia hai 524 contasos a 14 días, dous menos que no día anterior, e 243 a unha semana, un menos. En Rianxo descenden os positivos ata os 313 a 14 días, 10 menos que no día anterior, e ata os 126 a unha semana, 5 menos. A pobra ten sete casos menos a dúas semanas e conta con 286, e a unha semana a cifra baixa en 11 para un total de 129. Lousame registra 107 contagios a 7 días, 9 menos que onte, e 42 a unha semana, Dous menos. A excepción a estes descensos, son outes, muros e por todo son. Outes suma sete novos contagios a dúas semanas e ten 169, e a sete días aumentan en 14 ata os 100. Muros ten 264 positivos a 14 días, dous menos que onte. Sen embargo, unha semana a cifra crece en 9 ata os 145.